Internet non é lugar para o galego. Sé que pode soar un atrevemento virose aquí con estas charlas a decir isto, pero vou volo demostrar. Imos empezar polo xeto máis común que levades todos en riba. O teléfono móvil. Cantos de vos o ten en galego? Eu teño o meu en galego. Sabedes que consigo con iso? Un total de 19 palabras en galego, os 12 meses do ano e os 7 días da semana. E estamos falando dunha empresa como Apple, de millóns e millóns de dólares. Sei que en Android a cosa está un pouco mellor, que creo que podes poñer nalgúnas marcas o sistema operativo enteiro, pero a cambio o que consigues é que todas as aplicacións che saian en inglés. Máis exemplos. Por exemplo, mundo das series e películas que consumimos a diario. En Netflix, por exemplo, 4.339 series e películas na plataforma. Só unha en galego. Ou en HBO, 1.342. Só unha en galego. E Disney Plus, 1.257. Ningunha en galego. É dicir, voto vosas contas. Estamos falando de uns 25 euros ao mes para un total de 2 series ou películas no noso idioma. E estamos falando de series e películas tanto subtituladas como dobladas. Máis exemplos. Por exemplo, o mundo dos videoxogos. Como pensades que está a cousa cos videoxogos? Mellor ou peor? Xa vos digo eu. 23 videoxogos temos tanto dobrados ou subtitulados ao galego. Dos cales, 18 están feitos aquí. 4 son españóis e só un é estranxeiro, que é xusto o Minecraft. As trabas non rematan aquí. Hai tamén trabas para como chegamos a esos contidos. Por exemplo, supoño que xa o sabedes, pero en Galicia a maior porcentaxe de poboación que fala galego, galego falante, está nos núcleos e nas poboacións de menos de 10.000 habitantes. Xusto, aqueles mesmos sitios onde Internet chega con máis dificultade, se é que chega. E non só pasa a nivel de Galicia, senón, non só pasa nestas poboacións, senón tamén a nivel de Galicia. Máis do 50% das conexións que temos nos fogares é de menos de 30 megas. Insuficiente. Todo isto, ao final, transformase no que eu chamo unha mochila. Cando nos facemos unha actividade, pois levamos con nos unha mochila metafórica. Unha mochila onde metemos pois aquelas cousas que levamos ás costas porque non sabemos sobre esa actividade. Por exemplo, cando falamos de Internet, pois non temos moi claro como funcionan as webs ou as tecnologías que hai detrás ou a calidade da nosa conexión. Unha mochila que pode ser deste tamaño, normalmente. En que se transforma esa mochila cando estamos falando de intentar navegar, de utilizar Internet en galego? Pois, algo así. Manexable, fácil de usar. Esta mochila vai ser o noso punto de inicio para o que vos quero contar hoxe. E con esta mochila é coa que nos temos que preguntar onde imos. Vos contar un pouco onde fun eu con esa mochila. Para isto teño que remontarme ao ano 2010. Naquel ano eu tiña 20 anos e adicaba moito tempo á rede. Sobre todo a blogs de tecnoloxía, que é algo que me gusta moito. Lía, evidentemente, porque non había outro tipo, blogs en castelán e en inglés. De ler blogs, pois xurdiu unha idea de crear un eu, recollendo aquelas novas que máis me gustaban, e así creei Galiloxía, que foi o primeiro blog que tiven eu, pois eso, con temática sobre tecnoloxía e íntegramente en galego. De crear este blog, pois xurdiron e coñecín outras iniciativas que facían cosas semellantes, como foi a xente de Mallando, que facía e tiña e ten aínda algún blog para falar de tecnoloxía, pero tamén de outras temáticas moi variadas. E desta unión, e de coñecernos, e de falar, e de ver como evolucionaba todo, xurdiu tamén a idea de crear unha comunidade. Houve o que se chamaba naquel momento para este tipo de cousas unha rede de blogs. E chamaba Vencello, como esa unión que había entre nós. E con esta unión, pois evidentemente, tamén chegou máis xente que tamén quería aportar e falar de outras temáticas e de outros, e surtiron outros tipos de blogs. Nesta rede, neste Vencello, que eu creo que foi unha das primeiras redes de blogs que eu facía íntegramente para falar de todo tipo de temáticas e en galego, para min ten dous fitos moi importantes. O primeiro é que a Maceira, que era un blog para falar só de Apple, só en galego,
E mallando de Android, que era un blog que facía o mesmo, falar só de Android, só en galego, foron ao maior evento do mundo para falar de tecnoloxías móviles con pase de prensa, habilitados. As persoas que estaban detrás a organización dese evento consideraron que, pese que dirán algúns, facelo en galego, a xente podía ir e era un membro da prensa máis. Estou falando do Mobile World Congress. Outro fito que tamén gustaría destacar desta rede de blogs está no blog de Memoria Pixelada. Un blog, tamén dos primeiros, en falar íntegramente de videoxogos e facelo só en galego. Ese fito foi facer a primeira retransmisión en Twitch en galego. Non sei se sabedes o que é Twitch, antes preguntei aos meus compañeros e non queda moi clara a cousa, pero Twitch é unha plataforma, a que quizá algúns coñecedes por Ibai, que sirve para facer retransmisións en directo de vídeo e de audio. Pois no ano 2015, eu, dentro do blog Memoria Pixelada, fixen a que ata día de hoxe, porque non poden atopar ninguna outra, é a primeira retransmisión en galego e en Twitch. E ademais, teño unha imaxe daquela retransmisión, que é esta. Sí, son eu. Eu creo que eso non son efectos secundarios de utilizar Twitch. Pero está por investigar todavía. Estuvos falando do ano 2015, cando é a que eu coñezo, se fixo a primeira retransmisión en Twitch en galego. Como pensades que pode mellorar, partindo ese ano 2015, unha retransmisión a día de hoxe, 6 anos máis tarde, unha pandemia, toda a xente na casa? Pois contovos un pouco como estaba en setembro de 2020. Pasamos de esa única canle en 2015 a 16 canles que en algún momento dese período de 5 anos retransmitirán polo menos unha vez en galego. Entre esas 16 canles xuntábanse 1.700 seguidores, dos cales 1.640 eran únicos. É dicir, había canles, había xente e había seguidores, pero non se coñecían entre sí. Cada persoa seguía unha canle. Era moi, moi raro que unha persoa seguise a máis dunha canle. Eran illas esparcidas polo océano sin ninguna relación. Este é o noso punto de partida para falar de Twitch en galego. Twitch en galego é unha iniciativa que nace xusto nese momento, en setembro de 2020. E, bueno, creo a eu cunha idea detrás. E a principal idea é xusto que esas illas deixen de estar tan espalladas e que a xente poida coñecer o que se está creando. Para iso, creo unha conta de Twitter na que vou anunciando, bueno, o propio bot que está na conta de Twitter vai anunciando cada vez que unha canle inicia un directo. Evidentemente, isto tamén ten un traballo detrás, porque hai que recopilar esas canles, porque Twitch, como moitas outras plataformas, non considera o galego como un idioma. Entón, hai que facer un traballo detrás no que hai que buscar esas canles, falar coa xente, ver se lle interesa e metelas no sistema. Evidentemente, todo este traballo, falar coa xente, dalas a coñecer, fai que se cree unha comunidade. Unha comunidade que a día de hoxe sigue funcionando e que, como veremos despois, ten os seus froitos. Esa comunidade tamén, ao facerse máis grande, empeza a ter necesidades de comunicarse, de espallar o que pensa. E así é como se empezan a facer tamén eventos. Eventos que se fan de todos os tipos, para falar de videoxogos, para falar de días clave, para facer denuncia social. Unha canle de Twitch, a propia da comunidade, a través da cal esta se expresa. E, por último, pois unha web, un punto de referencia. Un sitio onde calquera, sexa para ver, sexa para facer, poida ir e atopar todo tipo de recursos, desde unha lista de todas as canles que están emitindo agora en galego, como tamén para atopar recursos, imaxes, músicas en dereitos, todo o que poida precisar calquer persoa, tanto para ser espectador como para emitir. Con todo isto, o que conseguimos é un gran cambio. Pasamos de setembro de 2020, a pandemia, a parte máis forte podemos considerar da pandemia, xa casi está atrás, con 16 canles, a ter 94 canles que emiten só en galego en outubro de 2021. Ademais, danse algunhas cousas particulares, como que o 60% desas canles son afiliadas, é dicir, non só están emitindo en galego en Twitch, sino que poden sacar rédito do que están facendo, porque xunto ao seu traballo e á da comunidade, están chegando uns mínimos de espectadores, a uns mínimos de seguidores, a un mínimo de días que emiten todos os meses.
Ademais disto, pasamos dos 1.700 seguidores que había en setembro a 21.100. E o máis importante, 2.640 únicos a 11.700. É dicir, xa non son illas que non se comunican. Ahora pasa a ser un arquipiélago de canles que se comunican, tanto as persoas que están facendo os directos como aquelas que o están vendo. Agora o normal é que cada persoa siga máis de unha canle. Que se emite? Sei que co de Twitch moitas veces pasa que a xente pensa que só sirve para videoxogos, pero nada máis lonxe da realidade. Emítense videoxogos, sí, pero tamén se emite música en directo, ciencia, arte, deporte, entrevistas e moitas máis cousas. Quén forma parte desta comunidade? Pois, evidentemente, hai unha parte que é fundamental, que é a parte da xente que emite. Outra parte que é un pouco menos fundamental, pero que nos facemos querer, que somos os que estamos detrás, axudando a que todo vaya adiante. E outra parte que a xente pensa que non é tan fundamental, pero que é primordial, que a xente que consome, que son os que están diante vendo o que se está facendo e que interactúan co chat. E dou-me a liberdade tamén de incluirvos a vos, porque agora que estáis aquí, que coñecéis a iniciativa, pois tamén formades parte dela. Como vos dicía, isto é todo gracias en boa parte ás comunidades, á creación delas. E Twitch en galego non é a única que existe, hai comunidades para non todo tipo de cousas, pero para moitas. Hai Podgalego, por si vos gustan os podcasts, que tamén están se poñendo moi de moda. YouTube en galego, que acaba de nacer e que pensa facer o mesmo coa parte dos vídeos de YouTube. E tamén hai outras máis concretas, como, por exemplo, se vos gusta o rol, en galego existe unha comunidade que se chama Irmandade do Dado. Ou se vos gusta xogar a Among Us, tamén hai unha comunidade que se chama Among Us en galego. Resumindo un pouco, e para non alargarme máis, hai, claramente, quen pensa que Internet non é para o galego. Pero, e que fai, para que sexa así, facendo esa mochila que todos levamos á costa, moito máis grande, moito máis pesada. Pero as comunidades, como as que vos acabo de mencionar, axudan non só a que se cree máis contido, a que se cree contido de todos os tipos, e a que xente que quizá nunca pensaría en facelo o faga, sino que tamén axudan a que esa mochila coa que todos vamos a, que levamos á espalda sexa máis lixeira, sexa máis portable. Por último, deixo vos este código QR para que lle saquedes unha foto agora, mentre acabo de falar, ou para que os que ganeades co propio móvil, porque nel ides a topar enlaces a todas as cousas que acabo de decir. As comunidades, as webs, e a todo o que sigue funcionando, porque despois de moitos anos non siga vendo. E para que vos sumedes, para que vos tamén fagades comunidade. Moitas gracias.